Verán de récord no Cas de Ribeira, o bo tempo e a chegada de turistas favoreceu as compras da hostalería e da restauración da contorna. Agora o foco está posto na campaña do Nadal que arrancará en novembro. O verán no Barbanza pode alongarse ata setembro e este ano o tempo acompañou no comezo do outono, por iso rexistráronse cifras moi positivas nos establecementos da contorna e empresas como Cas Record de Ribeira fan un balance positivo deste período do ano tan destacado. Portanto, tomamos suerte de que nos acompañou ademais o tempo nestas zonas de aquí. Todos sabemos que os restaurantes suelen ser locales, o interior, locales pequenos con terrazas moi grandes, entonces o tempo nesta zona é imprescindible. É verdad que nos acompañou o tempo, eso notouse moitísimo nas ventas. Foi un verano que nós notamos o crecimiento con respecto ao ano pasado. O sector Horeca é o seu principal motor e traballa enfocados nel para ofrecer o mellor produto. Con produtos frescos, produto local é o que máis onde máis estamos centrados. Ao longo destes meses de verán houbo diferentes alimentos que rexistraron unha maior demanda. Hai, por exemplo, un dos produtos estrella que tivemos foi o chuletero de ternera gallega, que vendeuse moitísimos chuleteros. En tema de pescadería, pois tamén saliu moito salmón, moita lobina, moito rodaballo, produto salvaxe. Baixa un pouquiño que son os produtos que normalmente o hostelero mete no menú do día, porque normalmente nestas épocas sácase o menú do día e traballase ca carta, aproveitas o tirón, entonces eses pescados que son un poquinho máis asequibles, esas carnes, por exemplo, o polo, sigue salindo moito, pero bueno, non é, por exemplo, esos produtos que son un poquinho máis encarecidos, que se meten en carta, pois dáselle moitísima máis salida. Incremento de ventas que se produciu a pesar do aumento do prezo dos produtos, sobre todo os cárnicos. Logo de pechar o verán, a seguinte gran campaña que se achega é a do Nadal. Ahora mesmo é un momento moito máis tranquilo, que falábamos que é un lugar estacional, pasou o verano, aquí notase un pouquiño xa a caída, pero bueno, xa temos Halloween que vamos a ver, é un día contado, no que sí, vanse notar un pouquiño a subida de ventas como outros anos, pero xa estamos pensando xa na Navidad. Xa nos está empezando a entrar produto, non sei se viste, xa temos ali turrón xa na entrada, en nada van empezar a entrar as cestas, os lotes de empresa, empezaremos a colocar xa os mesados para colocar toda a mercancía que nos chegue. Na que agardan ter un número elevado de encargas. A xente xa pensando xa nos empresarios polo tema de lotes de empresa para os traballadores, normalmente xa fanos encargas para non quedarse no último momento sin o produto. E quizáis entre algún produto novo agora co paso do verán, máis enfocado para outono-inverno. Seguramente se vai a apostar un poquinho máis polos viños tintos, non sale tanto blanco, no verano sale moitísimo máis blanco, nese aspecto sí que se vai a empuxar un poquinho máis o viño tinto e un poquinho menos o viño blanco. E de cara a estes meses, pois teremos que facer xa máis carga de marisco, de peixe fresco e de carne tamén. Agora este mes vai ser un pouco tranquilo, en noviembre xa empezaremos xa a funcionar co tema da Navidad e seguramente vamos a ter que reforzar todas as seccións.